Benvidos, benvidas todos e todas a unha nova retransmisión desde Waterford. Vaise disputar a final femenina da categoría 2. Están aquí falando os árbitros, teñen que darlle a volta a camisola ás nosas xogadoras. Partido que vai enfrontar a selección galega B contra San Francisco, un combinado do estado de California. Toca as nosas darlle a volta a camisola ao ser equipo visitante e poñer petos. Bueno, algunhas deron a volta, están poñendo peto e outras están poñendo peto directamente por riba da camisola. O ser Galicia a equipa visitante nesta final, corresponde a elas poñer o peto. Aquí estou con o meu compañeiro Chaves novamente na cámara. Desculpades se se move un pouco a imaxe, non temos o estabilizador. Estamos facendo o mellor que podemos cos recursos que temos a man. Final de 15 minutos parte, 5 minutos de descanso. Polas nosas, sai Cari de Grovias en portería, Lourdes de Estrela, Chloe da Ouriense. Teño aquí unha compañeira que está tapada polo número 7 que non sei quen é. No salto inicial están Aldara de Fillas, a que está tapada polo número 7, falando co árbitro agora mesmo. Sara de Grovias e Alexandra de Turonia no salto inicial. E en campo rival, Noa de Grovias, Nicole da Ouriense e en punta María da Ouriense. Zapatea un balón para unhas porterías o árbitro. Está todo disposto para dar comezo a segunda final do día para as nosas seleccións. Galicia femenino B contra San Francisco. Estou aquí rodeado do personal da organización. Temos árbitro principal, imponse San Francisco no salto. Agora mesmo, se non me fallan as contas, temos 5 colexados. Hai un árbitro principal, 2 ampers, que son as persoas que se colocan detrás das porterías. Falta sobre Cari, Arbi, acaban de tirar a Cari nesa saída de balón. O árbitro non pita nada, golpea a xogadora de San Francisco e fora, ala unha por outra. Cando nos está alargando aquí a adestradora de San Francisco, estábamos máis ou menos na súa área técnica, achegámonos á área técnica da selección galega. Como vos comentaba, mínimo temos 5 árbitros, o árbitro principal, 2 ampers, que son os que marcan desde detrás das porterías se foi dentro ou se foi fora. O disparo con bandeiras, bandeira branca e punto arriba, bandeira verde e gol, e cando cruzan os brazos é que non entrou. E aquí, e en cada banda, temos un linier, non sei como lle chaman en gaélico. Chaves, tú tes algunha idea de como chaman os linieres en gaélico? Eu teño idea de que eu tamén os chamo lineares, así que lineares. Imos de chamar linieres, a terminoloxía coa que estamos familiarizados. E por último temos aquí tamén unha árbitra na liña central, o noso carón, que está levando o tempo. Primeiro punto para San Francisco. Pita falta de Chloe, o árbitro. En teoría empurrón, eu non vin nada. Balón longo, anticípase. Aldara moi ben, Aldara moi rápida nese corte. De momento, gañando San Francisco, 1-0 no marcador. Disputa Nicole con a xogadora de San Francisco. O balón vai fora. E pita Forti, o árbitro. Para as que nos escoitades, que non coñecedes moitas das normas do fútbol gaélico, se un balón sai pola liña de fondo e a última persoa que tocou o balón é unha xogadora da equipa que está defendendo esa portería,
sácase desde unha liña que nos campos de Irlanda está a 45 metros, son máis grandes. Bueno, se ve a cachos. Balón en longo de Alexandra, buscando a Noa. Noa avanzando co balón. Noa manda o balón para María. María tira e márchase fora. Estamos tendo algúns problemas coa conexión, hai problemas coa conexión a internet, moita xente conectada a internet aquí nas instalacións de Waterford, debe de estar un pouquiño saturada a rede, así que se vedes que se corta a emisión puntualmente, e debido a iso recupera Nicole, moi ben Nicole, buscando a Sara, balón para Sara, parede con Nicole. Igualmente tamén, se non hai cortes, estánme dicindo que a calidade non é a mellor, tamén se debe ao mesmo problema de conexión de internet. Así que, bueno, agardo que podades disfrutar o máximo posible deste partido das nosas xogadoras con esta conexión e con esta calidade de imaxe. 2-1 para a selección galega agora mesmo. Lideramos no marcador. Avanza a número 12, sigue a Noa, vamos Noa que tú podes, moi rápida, número 12 de San Francisco, recibe número 8, tira e punto, empata no marcador. Sorry. Yes. Quen saiu do campo? Noa, this one. Están as árbitras, bueno, hai dúas persoas controlando os cambios e están moi atentas porque no partido anterior unha das equipas que estaba xogando estuvo durante uns minutos con 10 xogadoras no campo. De feito, o partido suspendeuse por esa circunstancia. Nos estábamos a espera de que se reanudase e de repente nos ordenaron que tíamos que comezar nós. Non sabemos que pasou co partido anterior, se vai reanudar ou se lle dá por perdido a equipa que estuvo con 10 xogadoras durante uns minutos no campo. Entón agora as árbitras aquí na banda que están controlando os cambios están moi atentas, insistindo moito en que os cambios se fagan de xeito correcto. Os cambios hai que facelos pola liña central e a xogadora que vai entrar ten que coller un pau de madeira e darlle na man a xogadora que sae. Hai que tranquilizar. Algo que nunca víramos no gaélico, ningún dos aquí presentes. Falta clarísima sobre Lucía. Balón para as nosas. Carites a Nicole, moi ben visto. Balón en longo para Nicole, moi boa recepción de Nicole. Nicole mira en banda Sara, avanza Sara. Moi ben, agora sí. Aí vai Sara. Sara en carreira. Sara chegando a portería. Sara vaise da súa parte, tira Sara e punto. Moi boa xogada, moi boa combinación entre Nicole e Sara, que finaliza con punto de Sara. Volve a tomar a ventaxa no marcador, selección galega. Galiza 3, San Francisco 2. Partido moi igualado, moi disputado, moi bo nivel das dúas equipas, a pesar da fatiga, a pesar da carga de partidos que levan en riba. Tenta ir abaixo, Lourdes non chega, entra número 8, tira número 8 e fora, pero pita falta o árbitro de la lei da ventaxa. Se o disparo non acaba nin a punto nin a gol, prevalece a falta. Sara pide cambio. Estamos tendo agora múltiples cambios na selección galega. Entrou Antía Lavandeiras. Entrou tamén aí algunha compañeira máis que agora se me escapa. Pita empurrón o árbitro.
Lourdes non entende a decisión, estaba pedindo o balón, pensaba que fora falta da xogadora do estado de California, pero no, falta a favor de San Francisco. Recibe Cari moi ben e xoga xa rápido para Alexandra. Alexandra buscando a descarga de María, recibe María, toca con Alexandra de novo, Alexandra para Antía, Antía volve con Alexandra, tiki-taka, gaélico de salón, balón para María, cambio na selección galega, sai do campo Sara, entra Noa, moi ben Sara, balón para Noa, Noa avanza, vaise da súa par, tira Noa, e punto! Acaba de entrar moi enchufado o terreo de xogo Noa, recibe o primeiro balón e pa dentro. Boa defensa de Antía, acaba agarrando. Este tipo, bueno, non foi un agarrón como tal, pero se vos fixades, se braceamos con ambos brazos, intentando quitar o balón. Eu, que son a defensora, ataco de costas a rival, ao final fago como un abrazo, iso, pois, bueno, considérase falta en fútbol gaélico. Disparo buscando portería, balón ás mans de Cari, Cari agáchase, falta, empurrón clarísimo, estaban protestando aquí as xogadoras galegas, e o balón sai de banda, marca o Linier, saque para a selección galega. Temos aquí os dous adestradores da selección galega, Juan de Turonia, o adestrador principal, e Pablo da Silva, que é o adestrador do A, tamén botándolle aquí unha man. Pediume Juan que mandara saúdos para o cole do Rexío en Vigo, onde ele é profesor de educación física e onde ten aí un grupiño de rapaces que xogan o gaélico, que o fan moi ben e que forman parte do programa gaélicoescolas.gal, o noso proxecto de canteira. Balón en ataque para San Francisco, aproveitando que mandei saúdos, esperamos a que acabe esta xogada. Balón a área para San Francisco, número 8 dispara e sinala falta o árbitro. Empurrón no golpeo da xogadora San Francisco e falta. Parece que se atopa mala a xogadora San Francisco, entran as asistencias. Quero aproveitar este impasse para mandar saúdos a parte da familia Grovias. Creo que me están vendo agora os pais de Sara, Isa e Nacho, uns dos mellores aficionados de Grovias, nunca fallan. E tamén saúdos para a familia de Noa, que nos están vendo desde Fornelos, no Rosal. Manolo, que estou en contacto con él aquí por WhatsApp, e tamén para a súa nai e para seus irmáns. E rematando con saúdos, pois vamos a mandar tamén saúdos para Lucía, a compañeira de Cari, e Lucas, o seu fillo, e tamén para Simón, o compañeiro de María, e para a súa familia de Tuí. Balón arriba, e dentro, no? Seguro? Sí. ¡Noa! ¡Noa! Pero se, cuando é fora pita tamén. Sí. Pero, o sea, sí, a veces pita. Sí. Hay que ofrecer, chicas. Vale, parece que foi fora o disparo. Estou me liando un pouco co criterio dos árbitros, porque costuman a pitar cando anotan e cando o balón vai fora, no. Agora o árbitro pitou, pero os Ampers estaban marcando fora. Vamos de momento manter o marcador, como está, logo actualizaremos no descanso. ¡Anote! Cari, a ver, sácame esta vez. Eu non creo que se teléfono, pero que si te fijas, solo manda 1000, 1200 como máximo, antes mandaba 3000. aquí. Pregunte que si queren no descanso, pouco de tal. Infórmame que seguimos con problemas técnicos. Imos aguantar con este teléfono a retransmisión e no descanso imos cambiar a ver se mellora a cousa.
así que ides ver no descanso que se vai cortar a imaxe, non vos marchedes porque en cuanto poidamos volvemos conectar. Que o teléfono non ten chico, non? Non ten. Vale, vou buscar. Están ali, vou falar con ele. Posesión para a selección galega, avanza María Estrada co balón, agora posesión para Chloe, Chloe en posición de ataque, tira Chloe e marca fora o árbitro. Eu creo que é cousa da conexión. Sabes, dixo que la tiene alguien de... Vale. Estamos echando tamén unha tía menos arriba para ter unha máis atrás. Di Ángel que non se ve. Bueno, acaba de iniciar, el iba un pouco... Agora. Son ben, escoitadesme ben, por aí, Mira, este sí que vai ben, xente do gaélico galego, vale, di Ángel mellor. Sí. Quanta marxa temos entre unha final e outra? Unha carreira, De tempo. cargador, Pouco... No nos dá. non? Porque cada xogo máis que no dúas, creo. Tres. O sea, son as 2:40 e son as 3. Sí, pero... ¡Un, dos, tres, Galiza! ¡Eso! ¡Sentábase aquí! ¡Fácil! ¡Cabeza! ¿Cómo estamos, Clara? Carme, resultado? 4-2. 4-2. Vale, vai comezar a segunda parte, a ver se agora temos mellor conexión. Parece que aquí desde a mesa parece que a liña vai mellor, non, Chaves? Sí, notase por algunha razón o co que estábamos grabando antes non podía emitir todo ben, este parece que está indo mellor como nos anteriores partidos, pero bueno, moitas gracias a todo o mundo que tamén está cedendo dispositivos para poder facer isto. Hai que comentar a Gaélico Galego, Federación, poñer un móvil propio e buscarnos a forma de facer isto máis sinxelo, que estamos pasando a veces un traballo de coidado. Bueno, é o que nos toca, temos os recursos que temos, Chaves, así que pa diante, a dalo todo. Vale, reanudamos o partido, resultado, Selección Galega 4, San Francisco 2. Vaise o tiro fora, como digo sempre, todas así, para o equipo rival. Vale, vou dar de novo saúdos, porque non sei como na primeira parte tiñamos problemas coa conexión. Primeiro de todo, pois saúdos para toda a comunidade do gaélico galego e para a xente que nos estamos vendo, que nos estás vendo, e especialmente para os meus veciños da Guarda do Rosal, Nacho e Isa, pai e nai de Sara, que nos están seguindo, e tamén para a familia de Noa, Manolo, seu pai, a súa nai e os seus irmáns. Punto de San Francisco, recortan aí o marcador, Galicia 4, San Francisco 3. Balón buscando en banda Nicole, moi boa recepción de Nicole. Avanza Nicole co balón. Balón para Alexandra, Alexandra con Antía. Antía buscando en banda a Noa. Meu Deus, que calor. Estámonos abrazando aquí na liña de cal. Recupera San Francisco, pero recupera Galicia e volve a recuperar San Francisco. Moitas disputas, moito balón dividido. Moi boa descarga da xogadora de San Francisco, boa defensa tamén de Lucía, e pita falta de Lucía, o árbitro. Saída de balón de Galicia, balón en longo de Alexandra buscando a Chloe, moi bo movimento de Chloe.
bote de Chloe, avanza Chloe, atopa Alexandra, onda dereita, Alexandra indo cara ao centro, abre para Noa, Noa finta, tira Noa, moi boa Noa. Se non me equivoco, o seu cuarto punto neste partido. Cuarto ou segundo? Teño dúbidas de se Noa marcou, non, fixe un punto, estaba dubidando se antes fixera un gol. De momento non fixemos ningún gol, levamos 5 puntos, 2 de Noa, Galiza 5, San Francisco 3. Saque de San Francisco, está Noa aí que marca, non consigue recuperar. Avanza número 13, balón en longo, buscando a dianteira, está con Lucía, moi ben Lucía, moi ben esa defensa. Falta, está sendo moi estricto o árbitro cos contactos. Confirmamos que agora a retransmisión é boa. Sentimos os problemas técnicos da primeira parte. Estamos grabando con móviles. Hoxe, de feito, é o terceiro teléfono que utilizamos. Consume moita carga de batería esta retransmisión en directo. Tamén a rede está un pouco saturada aquí en Waterford. Moita xente nas instalacións. Miles de persoas, todo o mundo cos seus teléfonos, navegando en internet. Moitas retransmisións en directo tamén. Temos a moitos equipos retransmitindo con teléfonos os seus partidos. De feito, estou vendo desde aquí que San Francisco tamén está retransmitindo o partido. Bueno, están grabando. Non sei se é simplemente un vídeo curto ou se é retransmisión en directo. Pero bueno, hai aquí moito teléfono, moito consumo de datos. E é normal que poda fallar a conexión. Árbitro, agáchase Rocío Camán, mete a perna, xogador de San Francisco e o árbitro non pita nada. Salvada da selección galega entre Cari e o Longueiro e chega María Estrada para recuperar o balón. Árbitro, non pitaches a falta da xogada de San Francisco, pois xustiza poética, non entra o seu disparo. Espera. Cambio na selección galega, retira Santía, entra Lourdes. Hai moitos cambios. Desculpade que non vos informe de todos os cambios que hai no terreo de xogo. Saca falta Galicia para Lucía para Cari. Perdón, sacou Nicole para Cari, Cari para Lucía. Balón para Cari, presión moi alta de San Francisco, non lles queda outra que buscarnos. Van atrás no marcador. Moi ben María Estrada nesa ruptura de liñas. Balón para Noa. Avanza Noa co balón. Noa para Nicole. Moi boa triangulación das nosas. Balón espazo de Nicole. Buscando a Rocío. Rocío en banda. Rocío, balón arriba para Chloe. Intercepta a defensa. Case recuperamos, pero non. Balón para San Francisco. Ahora mesmo no resultado. Galiza 5, San Francisco 3. Avanza a equipa San Francisco co balón. Pase co pé. E recupera Lucía. Moi ben. Lucía, a xogadora de Auriense en defensa. Lourdes, pase para María Estrada. Necesita un apoyo María. María con Rocío. Nicole. Moi bo pase avanzando liñas. Nicole Cabola. Balón espazo para Noa. Vamos a ver se chega. Chega Noa, pero toca a xogadora San Francisco. Ella Rabuño, balón. Balón en longo. Meu Deus, que calor, están ardendo as pernas. Isto non parece Irlanda. Maldito cambio climático. Boa defensa das nosas. Tira a xogadora San Francisco. E punto. Recorta a distancia San Francisco. Galiza 5, San Francisco 4. Emoción máxima no marcador. Lidera Galicia por un punto. Saque moi bo de Cari. Recibe Nicole.
Nicole para María Estrada. Hubo outro cambio, saiu Noa do campo, entrou Sara. Balón para Aldara. Ahora mesmo no terreo de xogo temos a Cari en portería, Uxía e Lourdes en defensa, Aldara por diante delas, acompañada de Nicole e de Estrada, e máis adiante Chloe, Sara, e sai do terreo Rocío e entra Alexandra. Chloe buscando a Alexandra, que acaba de entrar no terreo de xogo, avanza Alexandra, golpea Alexandra e vaise fora. Foi fora. Unha mágoa ese disparo, marchouse por pouco. Vamos a ver. Para o cronómetro o árbitro, temos a Nicole con molestias. ¿Por quién? ¿Por María o por Nicole? Dous cambios na selección galega. Saiu María Estrada, entra Antía, e sai Nicole tocada e entra novamente Noa. ¿Quieres que teño crema? Voltaré. Estou descubrindo inventos da tecnoloxía que ainda non sabía. Acaban de pegarlle aquí a Chaves no teléfono unha batería imantada. A ver se isto nos permite manter ben a carga e seguir ben ca retransmisión. Balón para Noa, Noa na área, agárranlle, Noa, tes que botar. Noa, balón atrás para Sara, Sara para Chloe. Moi a circulación das nosas. Balón para Alexandra, tira Alexandra, golpea nunha rival de San Francisco, case se envailenouse o balón, case vai dentro, pero Forti, moi ben movido polas nosas, sen precipitarse ante a boa defensa de San Francisco. Chaves, tú coñecías as baterías imantadas? Sabía delas, pero a mí tamén me parece unha tecnología curiosa e moi nova. Pero bueno, para momentos así, donde, por exemplo, ahora temos o porto de carga ocupado polo micrófono, pois moi útil, Fascinados polos avances tecnolóxicos. O día que poñamos os avances tecnolóxicos ao servizo da sociedade, non do capital, melloraremos moito como sociedade. Falta a favor da selección galega. Aldara levou hoxe de todos os colores. Falta sobre Aldara. Piden auga aquí as compañeiras. Parece que está un pouco aturdida Aldara do golpe. Temos que ser conscientes de que estamos xogando baixo unhas condicións de calor moi intensas. Moitos partidos baixo esta calor abafante aquí en Waterford, no sur de Irlanda. Temperaturas totalmente inusuais para Irlanda. Nos lo comentou moita xente de Irlanda coa que falamos. De feito, eu diría que na tenda pop-up de O'Neill's que teñen ali, despois da camiseta de Zambia, o máis vendido son os gorros, porque é imposible estar aquí sen cubrirte a cabeza. Dispara Alexandra. Punto, entendemos, non, Chaves? No, sí, levanta a bandeira branca o Amper, polo tanto, punto. Sexto punto para a selección galega. Galiza 6, San Francisco 4. Moi ben na recuperación a selección galega. O que comentaba Chaves dos gorriños, estamos eu e el con dous gorros que mercamos aquí na tenda que montou O'Neill's para a ocasión. O modelo de gorro... Falta, home, claro, San Francisco que protestas, metestes o pé, mentre estaba a xogadora de Galicia buscando armáns. O gorro que teño eu, merquei no martes, era o último deste modelo. O día seguinte trouxeron un modelo novo dos O'Neill's, esgotouse, e hoxe están con outro modelo diferente. Non sei os que quedan en tenda. Tano Anochan, levou un golpe no pescozo, pareceume. Agora Sara mete armáns, golpea co pé sobre San Francisco, o árbitro non pita nada. Aldara, aí a defensa, pita falta de Aldara, o árbitro. Arbi, estaría ben que pites tamén algunha falta a San Francisco. Podía ter pitado dúas faltas nesta xogada para San Francisco, pero finalmente pita falta da xogadora galega.
Falta a favor de San Francisco. Tira a gol para Aldara debaixo do Longueiro. Cari abaixo. Barullo. Sai Sara co balón. E falta sobre Sara. Moi ben. Para onde Cari. Recolle o balón baixo os paus. Sara. E falta sobre Sara. Moi ben as nosas. Agora perde o balón Alexandra. Pero acabamos de salvar unha ocasión clarísima de San Francisco. O balón tocou a liña, estivo morto diante a portería. Estuvo moi atenta Sara para collelo. Pasos da xogadora de San Francisco. Vale. Temos agora o Xiano Chan. Moitos lances neste partido. Moi ben en defensa as nosas. É difícil manter este nivel de intensidade con esta calor abafante que temos. E acabamos de facer unha defensa increíble. Moi ben Cari, moi ben Sara. O vosso adestrador está moi orgulloso de vos. ¿Yo por qué? ¿Yo por qué? ¿Yo por qué? Dame. Espera. Hello. Excuse me. Sales por policía agora, vale? Moi estrictas as colexiadas, sigo a garantía. E non lles entrago o pau nas mans, deixo no Chan e viu aquí unha das colexiadas de banda dicirlle que tiña que coller o pau do Chan e entregar a man. Entendo que o normal por educación entregalo na man, pero tamén estamos nunha final moi intensa. Menuda viaxe acaba de levar Sara na cara. Falta clarísima. Está protestando todo San Francisco. Vamos a ver, San Francisco acaba de darlle Cardú Armans en toda a cara. Quería ver eu que protestaba de se fose ao revés. Agardamos que Sara estexa ben. Moi ben loitado Sara. Estou me dando conta que Chaves e eu estamos un metro dentro do campo. Tamén está todo o banquillo da selección galega, os nosos adestradores. Pero bueno, aquí como os árbitros de banda non nos din nada, pois nos pa diante. Sí, pito falta. Sí, falta, sí. Cambio. Retírase Sara. Un descansiño para Sara, entra Noa. Vamos Sara, bebe. Quedan 2 minutos. Lideramos o marcador por 2 puntos. Aldara, móvete! Aldara! Saque de María, abaixo, buscando a Alexandra, recupera San Francisco. Defensa moi boa das nosas. Avanza número 9. Reviravolta. Solo, pase. Avanza número 13. Filtra bola, polo medio. Case rouba Lourdes. Menudo vitrasa estamos metendo aí. Vai Noa, recupera Noa. Moi ben en defensa Noa, calma agora. Amágalle. Falta, pita falta da xogadora de San Francisco sobre Noa. Moi ben aguantado Noa. Arriba todas! Arriba! Dime desde realización que se está movendo moito a cámara. Hai aquí moita xente, moita intensidade. É imposible manter aquí estable a cámara. Saque de Cari en longo. Veña tú arriba. Mola porque están os linieres pasando por diante nosa. O linier metro e medio dentro do campo, non nos dianos que nos metamos. Agarrón sobre Chloe. Balón para Nicole. Tira Nicole. ¡Gol de Nicole! Gol decisivo. Ímonos a 9 puntos. Diferencia de 5 para a selección galega. Queda moi pouco, debe quedar 1 minuto. Temos a victoria nas nosas mans, chicas, hai que dalo todo. Balón en longo de San Francisco. Chega Aldara, moi ben, posesión nosa. Vamos. Calma agora na posesión, vamos a aguantar a bola, non temos presa. Veña mozas, témolo cerquiña. Noa con Alexandra, parede para Noa, balón en longo a María, moi ben, está Chloe só arriba, balón para Chloe,
Chloe de nuevo para María, chega María, se escapa a bola, tira María, ¡gol! ¡Gol de María! ¡Vense arriba! Afección galega, non podo máis, non podo cabos, non podo que emoción. 12-4, menudo final de partido de Galicia, e gañamos! Galicia campeón do mundo da división número 2, increíble, increíble o que acabamos de lograr aquí en Waterford. Mi madriña, non podo coa vida, pero estou super feliz. Isto é a hostia. Isto é a hostia. Acabamos de gañar a segunda división dos World Games co segundo equipo femenino. Parabéns, rapazas. Increíble. Traballazo de todas. Moi merecido. Espérame. Vamos a meter aquí son ambiente. Non dan nin berrado de todo o combinado galego. Están aquí todos os equipos celebrando.